Hola a todos. Os orrios tan bonitos como este que teño aquí ao lado son probablemente un dos símbolos máis evidentes para todos do noso patrimonio cultural. Son cousas que se poden tocar. Igual que as igrexas, cos cruceiros, cos mosteiros, cas catedrais, cos lavadoiros, forman parte do que se chama patrimonio material. Pero arredor de cada un destes elementos hai outro tesouro cultural igualmente importante. Chámase patrimonio inmaterial. E iso que é? Pois a ver, explícovolo. Este orro foi feito por canteiros. Ben, pois as técnicas que empregaban eses canteiros, a maneira de traballar a pedra, os nomes das ferramentas, a xerga que empregraban, incluso as cancións que asubiaban ou os contos que se contaban, forman parte dese patrimonio inmaterial. Ainda máis, dentro dos orrios que se gardaba o millo, pois o cultivo dese millo, a maneira de traballar a terra, o tempo no que había que collelo ou o tempo no que había que esfollalo, forma parte do patrimonio inmaterial. Por certo que cando se facía unha esfollada, había festa. Entón, a música, as coplas, o baile, os contos, todo iso forma parte tamén do patrimonio inmaterial. Ainda máis, os xogos que facían os nenos e os xoguetes, os carozos ou cos grans, tamén forman parte dese patrimonio inmaterial. Xa vedes se é importante ou non. O caso é que está desaparecendo. Entón, un grupo de intelectuales e de estudiosos decidiron que había que facer algo, que había que armar un plan. Fixeron un proxecto que se chama o proxecto Ronsel. Estivemos en contacto con eles hai xa uns anos, pero queríamos volver a estar para ver como van, para ver se avanzamos algo, para ver se seguimos perdendo parte dese patrimonio inmaterial ou pola contra o estamos recuperando. Así que ximos falar de iso, ximos falar dos oficios, ximos falar dos xogos, ximos falar da terra, ximos falar da música, ximos falar dos sons e da vida que antes enchían aldeas como estas. Agora apenas queda silencio e todo bastante abandonado. Que vos parece? Isto é patrimonio inmaterial. Isto é patrimonio inmaterial, todo. A forma de facer a gaita, o que se toca. E, en concreto, pois esta peza pois, que aprendimos dun dos grandes. Ao final, todos temos mestres. Esta era unha peza de Paco de Escornabois, un magnífico gaiteiro, grande amigo, que, bueno, que moitos aprendimos dele e seguiremos aprendendo. A ver, explícalle, por exemplo, a xente que non está vendo que parte do patrimonio inmaterial hai aquí, así a bote pronto. Así a bote pronto, pois, bueno, hai unha parte que é material, que é o lavadoiro, claro. Evidentemente, pero para facer o lavadoiro, xa a parte inicial, hai que facelo, hai que construílo, pois hai unhas técnicas de construcción. Esas técnicas que se transmiten oralmente, habitualmente de pais a fillos ou nun entorno familiar, máis máis das veces, iso é parte do patrimonio inmaterial. Despois hai unha parte de relación social, a parte de relación social entre as persoas, que evidentemente non é un obxecto tangible, non o tocamos, as relacións entre os veciños, etc. Eso tamén é patrimonio inmaterial. Por suposto, toda a parte que teña que ver coas festas que se poidan xerar alrededor de aquí ou cantigas que se fan, cancións, melodías que se fan durante o proceso de lavado. De lavado, as mulleres cantaban. Claro, pois iso tamén é patrimonio inmaterial. Hai unha santa aquí arriba que probablemente tiña algún ritual. Un ritual, pois iso tamén é patrimonio inmaterial. Entón, hai un montón de cousas que están aí arredor deste lavadeiro. O Ronsel deu xa algúns pasos, afixe estes traballos importantes. Cales destacarías, o mellor? A mí o que me parece máis destacable é que sirva e que sirve como vehículo de relación entre sociedade civil e as institucións. Facemos como de engranaxe. Esa peza de engranaxe que quere ser o Ronsel ten a base de operacións no campus da Universidade de Vigo. Pero ollo, non pensedes que todo se fai desde os despachos. Non, falamos de xente que leva moitos anos percorrendo aldeas, preguntando, tomando notas. E máis, varios dos que forman o equipo de traballo criáronse nunha aldea, así que saben do que falan. Un deles, Iván, doutor en matemáticas, vicerreitor, pero tamén gaiteiro. El tamén quere protexer o saber que herdou do seu avó, iso que non soa tan raro, patrimonio inmaterial.
Falar de patrimonio inmaterial xa é unha cousa, o concepto ten unha componente etérea moi elevada e entón o que intentamos é elevar todas estas iniciativas á práctica. Entón, bueno, pois tamén dedicamos moitos esforzos en pensar como se materializa eso de forma de varias formas, non? Sobre todo que sexa visible e que sirva para valorizar. E ao mesmo tempo que transmita unha serie de ideais, non? De unha sociedade máis pacífica, máis sustentable. Con eses ideais comezaron a traballar no 2007 e empezaron por facer un inventario do que había, pero atopáronse con tanto material que para poder estudalo con método científico tiveron que clasificalo tal e como fai a UNESCO en 5 áreas de traballo, desde as expresións orais ata os oficios. En cada área traballan 10 persoas de distintas universidades galegas e os coordenadores reúnense de cando en vez aquí en Vigo para darlle a cabeciña a ver como se pode facer para protexer o patrimonio, para dalo a coñecer e garantir que se siga transmitindo a través das xeracións. Levan feito moitas cousas. Unha das que consideran máis importantes é o plan de salvagarda e posta en valor do patrimonio cultural inmaterial. Dito así, parece algo complicadísimo, pero para que nos entendamos, trátase de coordinar o traballo de todos os colectivos, asociacións, institucións e particulares que traballan en relación co patrimonio. Ademais, organizaron xa 2 mostras en Pontevedra e en Ourense, onde se xuntaron artesáns, músicos, especialistas e público. Ademais, teñen un portal web, editan libros relacionados co que van investigando e fan grabacións de todo aquilo que forma parte do patrimonio cultural inmaterial, cousas tan bonitas como esta. Quizáis agora non valoremos o suficiente todo isto, pero este precioso baile de cabezudos é unha desas xoias que estamos en risco de perder. Se un día estes personaxes deixasen de sair á rúa, perderíamos non só os pasos de baile que levan décadas transmitíndose, senón tamén unha tradición, unha técnica artesanal e un xeito de divertirse e de desfrutar da festa. Por iso, grabacións como esta que fixeron os do Proxecto Ronsel son tan importantes, por se algún día xa non queda ninguén que nos explique que era iso de que os cabezudos saían a bailar polas rúas de Compostela. Anaco de cana vai ser un carrizo, un deses instrumentos musicais que hai anos facían os nenos case como xoguetes para entreterse facendo barullo. No Ronsel van gravar e fotografar cada paso da fabricación dun carrizo, pero tamén dun miglitón, dun estraloque e dos máis de 100 aparellos que tocaban os avós cando eran rapaces. Estas grabacións van a colgar no seu portal web e van a publicar na prensa para que calquera neno de hoxe poida aprender a facer música como facían os nenos dantes. Daquela eran os pais e os avós os que lle aprendían aos pequenos a cortar a cana cunha navalliña. Pero xa que isto non sucede hoxe, desde o Ronsel pensaron que se poden aproveitar internet e os medios de comunicación modernos para que os pais e os pequenos teñan onde aprender. A cuestión é evitar que chegue un momento en que xa ninguén saiba facer isto e coidar así que a música sigue estando en todas as partes. Sempre hai que ter claro que a música ou calquera dos outros ámbitos
son transversais. Por que? Por eso, porque o patrimonio é un, simplemente. Entón, aparece a música dentro dos oficios, pois, por exemplo, este corno, non? Que usaban as leiteiras para chamarse, ou aparece a música pois dentro das festas, evidentemente, ou aparece a música no propio ámbito da música, por suposto, ou na tradición oral, cando unha persona canta un romance, por exemplo, unha poesía, cando a cantan, non? Entón, todo está en todo, realmente. E a música é un ámbito máis, un ámbito que ten, eu penso, que para os galegos certa importancia psicolóxica, porque nós somos así un pouco, bueno, morriñentos, non? Así, sempre o carácter que temos. E a música actúa para nós como unha especie de mecanismo de compensar esa morriña. E, quizá por eso as manifestacións musicais aí que en Galicia sexan moitas. Nós o que intentamos un pouco é pois, recuperar todos eses saberes asociados coa baile, cos instrumentos, cos todo o que ten que ver un pouco coa música, para poñelo en valor, fundamentalmente, que é o que compre, non? Que a xente se dé conta que o que fai é importante, que o que sabe é importante, que non son cousas do pasado, nin que poden ser reactualizadas e aproveitadas. Pues, calquera instrumento musical desos que antes facían os nenos ten unha vertente pedagóxica moi importante para os nenos. Hoxe estamos empregando para esa mesma función dentro da escola instrumentos alleos á nosa cultura, que tampouco é unha cousa gravísima, pero tendos aquí, porque imos empregar outros. Nos aquí temos un patrimonio moi, moi, moi rico, moi abundante, moi ben conservado, e compre poñelo outra vez en valor e poñelo nesta sociedade de agora globalizada, non para facernos diferentes nin para nada, simplemente porque é o noso. Esa está un mirlitón. Podese cantar. Para vos. O Ronsal está dividido, digamos, en cinco grandes áreas, non? Se as explicáramos, bueno, relacionadas coas cinco grandes áreas que tamén determinan de unha maneira a UNESCO, non? Serían? As artes do espectáculo, aí está a música, a danza, o baile, o teatro, pantomimas, e, por suposto, a lingua, as expresións orais, que é a forma que temos de transmitir. Están os oficios, están os actos festivos, os rituais e actos festivos, está a cosmovisión, que é algo tamén así que pode parecer un nome que como vemos o mundo, como entendemos. Cosmovisión é coñecer en que momento hai que sementar o millo, en que momento hai que apañalo, en que momento hai que facer as tarefas do millo, non? É coñecer a influencia da lúa, non? E a interpretación que facemos dos astros en relación coa vida cotián, non? Que ten moita, non? Cando apañamos as cebolas ou cando pomos os tomates, ou isto é, e todo o demais que nos permite que nos permitiu e que nos permite producir alimentos, criar gando, etcétera, ¿no? A recuperación do patrimonio inmaterial, a recuperación desas prácticas tradicionais, a recuperación dos nosos recursos, porque temos unha riqueza inmensa que non estamos a aproveitar, podería, pouco a pouco, en un proceso que levaría moitos anos, recuperar a vida nos povos, ¿no? O que di Xavier é moi bonito, pero claro, como recuperamos as aldeas se non hai onde gañarse a vida? Pois botándolle imaxinación e buscando alternativas. No Incio, por exemplo, abriron unha explotación de porco celta e funciona. Que, bueno, no povo xa queda pouca xente, está abandonando máis ou menos xente maior, entón, pois, moitas zonas xa quedaban pois, así, pois, abandonadas, había riesgo de incendios todo de arredor do pueblo, porque isto está todo por riba do pueblo, e toda esta zona pois, estaban salindo maleza, entón, deixamos pois, para eliminar o riesgo de incendios do povo e para, digamos, aproveitar pois, toda esta, porque aquí hai moita landra, son todo carballos e castiñeiros, entón, para aproveitar a landra, para aproveitar a castaña, que xa non se apañaba, porque xa non había xente máu de obra para apañala, digamos. Entón, digo, pois, que aproveiten os porquiños, e, de paso, pois, temos unha calidade a maiores, para que produzan, para, digamos, para facer a matanza, máis para vender. Os 15 socios desta cooperativa viron que tiñan que inventar unha maneira nova de facer o de sempre para que lle resultase máis rendible. O de sempre é criar porcos, pero diferente é xuntar as terras de todos os veciños e criálos en liberdade. O beneficio económico é moito maior, e deste xeito poden seguir vivindo en Goo, a súa parroquia, onde só quedan 15 casas con xente. Esta cooperativa do Incio non é o único exemplo que hai en Galicia. Hai outras cooperativas para a cría de cabalos ou para o aproveitamento do monte. Son ideas novas, pero baseadas no coñecemento tradicional, porque hai 100 anos os nosos bisavós xa traballaban as terras en común.
Por iso no Ronsel esforzanse para que todo este coñecemento dos maiores non se perda, nin críete arañas nun museo. Levounos moito tempo aprendelo e ímolo precisar no futuro, seguro. A terra morrería se chegase un día que non souberamos cando hai que botar o millo ou cando hai que estarcar unha leira ou cousas tan aparentemente sinxelas como saber mercar unha vaca. Cando son colonas marcan dúas rayas na caixa e este vai ser moi bueno, un xato moi bon. Un domingo estando errando se juntaron dos mancebos metiendo mano a sus hierros como queriendo pelear. Luego estando peleando se acercó el padre de uno. Hijo de mi corazón, no peleas con ninguno. Retírese, ay mi padre, y estoy más fiero que un león. No vaya a ser que mi espada le traspase el corazón. Hijo de mi corazón, por lo que acabas de hablar, antes de que raye el sol, la vida te han de quitar. Lo que le pido a mi padre, que no me entierre en sagrado, que me entierre en tierra bruta, donde me trille el ganado. Estamos desenvolvendo un pequeno proxecto de turismo cultural participativo na zona da Ribeira Sacra, tratando de pôr en contacto, nos facemos de intermediario, pôr en contacto as experiencias agrarias, gandeiras, asociativas en xeral que teñen que ver co patrimonio inmaterial da zona, co turismo rural, coa rede de turismo rural da zona, ¿no? Que pretendemos conseguir? Bueno, primeiro que se valorice, ¿no? Que vexamos que hai algo aí que ten valor e que pode servir para mellorar a renda, que a rede de turismo rural local se dé a conta de que pode construir actividades para os seus hóspedes a través do que hai xa localmente, non? E nos creemos que hai moito. O turismo rural é outra opción para non ter que abandonar sitios tan bonitos como este e de manter en pé vivendas que pertenceron á mesma familia durante varias xeracións. Nesta casa viviron desde o século XVIII as persoas que traballaban na ferrería que é o seu carón, unha verdadeira maravilla que funcionaba só coa forza da auga. Porque non me digades que non é maravilloso o xeito no que antes sabían aproveitar os elementos da natureza, neste caso a enerxía da auga para dar forma ao ferro. A dos oficios é outra das áreas nas que traballan desde o proxecto Ronsel. Ocúpanse de saber onde están os artesáns, de documentar como traballan e de difundilo nos vídeos, nos libros e nas mostras que organizan. Pero o que máis lles interesa é que non morra con eles todo o que saben e que siga vendo xente que aprenda a facer un cesto, uns tocos ou unha coroza, cousas que antes tiñan unha utilidade e que agora simplemente teñen outra. Ven de aqueles tempos miserables que non había nin comprar un paraguas. O ano 40, por aí, era... Eu, xa digo, tiña, eu non me amollaba. Hai moita maneira de facela, como facer un vestido como outra cousa calquera. E agora, para que lle piden as corozas? Pide máis para casas rurales e por aí, para esas cousas. Deus me llamo. Póñase así, non, Alejandro? E polo outro? Eso, ten iso para retornar. Este? Se acabou. Todo é a mesma. Aí, en Galiza, temos moitos artesáns. Afortunadamente, moitos artesáns e artesanas que traballan moi ben e que manteñen técnicas de moi antigo e que innovan, a vez mantendo elementos de tradición, claro. Entón, o que interesa neste caso é o coñecemento para transformar esas materias. Entón, como eles fixeron e como eles aprenderon e como se pode transmitir ese coñecemento para que outras persoas lle podan dar utilidade a ese coñecemento. Digamos que a transferencia de coñecemento que se fala tanto na ciencia e na universidade, pois é o que estamos facéndonos, mediar nun coñecemento que ven de lonxe. Eu teño 82 anos, e na miña mocedade e despois cocías o viño naquela cuba, e ibas a cuba a buscar un xarro de viño e bebíalo polo xarro, e ese sí que era sabor a viño. A nosa é unha olería das máis primarias
aceitura de facela, como estamos facendo nós, en Roda Baixa, ya cirillotes. Hai xacementos arqueolóxicos que están demostrando que antes de que viñeran os romanos xa había aí que castrexas de feito alá no Val de Lemos, atoparon en 10 metros cuadrados unha cantidade tan imensa de tipos distintos de olería, pezas que se ve que son feitas a cirillotes, e iso diferenciase por o pegado no cu, non? A nosa olería, estamos falando da olería máis antiga que existe hoxe en Europa viva. Pero ten a impronta dela, e queiras ou non, as pezas, hai xente que a veces que eu vexo alguna, e digo, este de Lula, de Agapito, de Alonso, de Ventura, e dice, porque o sabes, e ves a mão, e mira, vamos, e agora é que estou vendo, agora porque a vexo aí, pero a man, eu podo facela parecida, pero hai unha volta que esa non lle quita a nadie. É que é moi boa. Como di Tomás, as mans de Lula son únicas, porque no traballo artesán, cada peza é única e ten unha calidade froito do aprendido día tras día durante anos do oficio. Ese saber é o que lle dá valor aos produtos artesáns. Entón é lóxico que teñan un oco no mercado ao lado dos produtos industriais. O que hai que buscar son novos usos, porque o que está claro é que os tempos cambiaron e que hoxe xa non se vai buscar auga ao pozo cunha barreña. O barreñón era para facer a zorza, para os chourizos, había o boleiro que era para facer o bolo, na cociña de lareira, a barreña era para lavar os cacharros, para a verdura, para as patatas, que non había auga corriente como agora, a cazola para facer a carne, o cucheiro para facer o cocido, a bola e o cántaro para traer a auga das fontes e o botixo, o parrón. Todas as cousas eran utilizables. Sí. Bueno, pois, xarros, tedes visto feito moitos, e tedes visto feito no mercado, pero esta peza ao millón non sabedes para que é. A ver. A Munguiras Vaca. Exactamente. É que iso é moi bello, iso é moi bello. A Munguiras Vaca. Claro. Hai unha palabra que a empregamos moito no momento actual que se chama a reciclaxe. Reciclar o uso. Reciclar o uso, novos usos. Por exemplo, un pote dos nosos ferreiros, onde os nosos avós, mesmo os nosos pais, pois facían o caldo, pois hoxe é un floreiro extraordinario. E o mesmo pasa coa olería, en donde hai que ser creativos tamén nos novos usos da artesanía popular, porque dan distinción e calidade á familia, á casa, á aldea, á sociedade que as ten. O que ocorre é que estamos nun momento, nunha sociedade, en donde o estandarizado, en todas partes, é o que priva. E entonces a artesanía, os saberes artesáns, o saber este tipo de saberes, que son tan modernos como os máis modernos, pois non teñen tanta... e tanto prestixio. Yo piñeiro non vou máis, e o piñeiro non vou máis, que me pica na xarea e os amores moito máis, ai, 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 os amores moito máis, ai, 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 os amores moito máis. En poucos anos cambiamos tanto a maneira de vivir e traballar que no camiño quedaron moitas cousas. Xa o vimos na música, nos oficios e no saber popular para cultivar as terras ou criar o gando. Pero decatástesvos de que tamén se perderon palabras. É o que pasou no mar. Antes de chegar os motores, os radares e os GPS, os mariñeiros tiñan que saber dos nomes dos lugares para poder volver a casa vivos e con peixe. Só polo nome dun lugar sabían se o fondo era de area ou de pedra e indicáballe se ali podían atopar sardiña ou centolo ou maragota.
Para os profanos na materia, os que somos, os que son alleos ao mundo do mar, o mar é unha masa homoxénea de agua, como estamos a mirar aquí ao redor nosa. Pero o mariñeiro é completamente consciente de que isto que é un cacho de terra, con outeiros, con ríos, con rejeiras, con praias, con pedra debaixo. El sabio perfectamente. Os nomes dese mapa do fondo non quedaron escritos en ningún lugar, porque esas terras non teñen dono e non hai documentos notariais nin catastro onde figuren. Só quedaron na memoria dos mariñeiros que os foron deixando en herdanza aos fillos durante xeracións. Dándolle a volta a todo isto, Xosé Lois Vilar, neto de mariñeiro e apaixoado do patrimonio, fixou un traballo de recollida dos nomes do mar entre a Guarda e Nigrán. Este é unha das últimas publicacións do Proxecto Ronsel, un libro alucinante que inclui o caderno de marcas dun mariñeiro de Baiona. Despois de recoller un corpus de traballo de campo de casi 2 anos, o que nos ocurre é clasificar iso, observar a procedencia dos talasónimos. E claro, uns son pola forma, outros son porque son pousadeiro de aves, e as aves producen excrementos, cajan tamén, entón a pedra está branca, entón son pedras brancas, son corbeiros, como estamos observando aí, pola forma chamase ajuda, pola forma temos ameda, pola cor das pedras temos a pedra rubia, a tui verde, as laxes vermellas, as negras, as negriñas. Pola virulencia e o son do mar temos a bombardeira do norte, a bombardeira do sur, temos en Lourido o funcón, temos aquí en Carracuido a pedra que vole, no norte de Galicia temos a roncadeira famosa. Tamén polo peixe que producen ou produciron en algún momento temos o juraceiro, o centuliño, o marajoteiro, o mar das bojas, temos moitos topónimos que se fan referencia ao peixe que produce e as aves que pousan ali. Ou polo mariñeiro que descubriu esa zona de pesca, ou polos naufraxios que houbo, por historias de vida, que son das que falan os nomes dos lugares, o mesmo no mar que na terra. Cando Xosé Lois se deu conta de todo isto, xa non vivía o seu avó mariñeiro. Por iso está encantado de que haxa xente nova consciente do valor destas cousas, como Anxo, un rapaz de 14 anos que xa descubriu a importancia de que non se perdan máis nomes. Pois levamos todo o verán deste ano, salindo con informantes de máis de 60 anos polo monte, vannos dicindo nomes de rejeiras, ríos, pendellos que hai que serviron de acobillo para os pastores, temos o Pouso dos Folles, a Pedreira, as Pedras, o Portero do Campo, as Tornas, as Devesas, despois empezou o Campo de Fontes, temos toda a terra nomeada. Estes nomes teñen interese primeiro porque son nomes dos lugares, por suposto, non? É dicir, esos nomes podemos coleccionalos, podemos designalos, hai unha riqueza patrimonial en canto a forma deses nomes, o que significan, pero algo ainda máis extraordinario que é que eses nomes agardan que ti os expertes, non? Que os poñas a andar, non? E o que pasou desde o barco, precisamente, non? Eses nomes da costa son interesantes porque alguén os designa, alguén, mira, isto é isto, isto é isto, isto é isto. E ao facer isto, o que se está facendo é compoñer a vida, non? Compoñer un percorrido. Reconstruir. E ao mesmo tempo, as palabras, finalmente, podemos las atopar inseridas na propia paisaxe, como é o que temos aquí ao lado, non? Que é estas chamas de porta, non? Por que había estas cristianos? Que son? Que son, eso xa é un pouco máis complicado lelas directamente, o que sí sabemos é por que están aí, ¿no? Arredor da porta, ¿no? Porque as portas convocan precisamente esa presencia un pouco, ¿no? Son os limiares da casa, son os lugares nos que vai pasar algo, ¿no? E as redondillas son moitas veces marcas que queren xerar vida, ¿no? Que dan voltas, ¿no? Como os símbolos solares que moitas veces pegado cerca das portas, ¿no? Isto significa, estamos aquí, a casa é boa, manifestamos a nosa existencia, ¿no? Aquí vivimos, non? Aquí vivimos, non? Imos a seguir paseando pola aldea, porque antes atopamos aí abaixo, verdad? Non había estas inscripcións, pero había un signo de sendeirismo. Sí, unha raia branca e amarela. De novo sendeirismo, que é unha reformulación dos camiños. É unha maneira de revivir os camiños. Claro, son marcas internacionais, estamos con códigos que son lexibles por aquela persoa que ven aquí e son visibles. En cambio, o dos nomes non. Pero imaginade que a ese camiño do senderismo a persoa que o atravese pudese ver as cosas como ve alguén daqui.
con os nomes todos, non? Entón descubriría unha paisaxe completamente nova, densa, feita de contos, feita de lendas, lendas do lugar, feitos de historias de vida, de anécdotas da xente, de por que se chamaba a esta persona que vivía aquí desta maneira, que fixo ese día, que fixo, non? Había oír retratos verbais que se día a xente dunha a outra, é dicir, que había descubrir as cosas de outra maneira, non? Que no Ronsel teñen moi claro é que o patrimonio material non está só no rural. É lógico, porque o patrimonio está dentro das persoas, que son as que saben, e as persoas móvense dun lugar a outro e viven tamén nas cidades. O mundo de Anxo, ou das palabras, está especialmente vivo nas cidades. Será porque ali hai máis xente que no campo, xente que fala e que escribe. E de novo se mesturan as palabras ca música, cas crenzas, cos oficios e coas lendas. Por exemplo, a famosa lenda urbana que dicía que os reloxeiros eran uns ladróns porque roubaban os rubís dos reloxos. E os primeiros reloxos de bolsillo viñan con os centros de metal. Claro, o centro de metal, desde que pasan os anos, pois ten un desgaste. Empezaron a meter os rubís nos relojes de bolsillo. Bien, rubí non é que seña un rubí. O rubí é un cristal que apenas ten valor. Podría che valer, pois mira, aqueles tempos 20 céntimos. O sea que non é. Pero bueno, aí é donde nos viña o problema. Os paisanos, sobre todo, que traballaban fuerte nas aldeas, pois claro, apretaban cos troncos, se estaban unha serra ou que fora. Bueno, é claro, que pasaba? Os rubis non teñen desgaste, pero rompen, estalan, é cristal, rompe. Claro, viña che xo para un morrelo. Tú mirabas o rubí roto. Bueno, como non tiña rubis, ainda que saliran, non che os mandaban de reposto. Que puñas? O centro de metal. Jolines, se o tío destapaba a tapa e vía no sitio que tiña o rubí, que é unha pedra roxa, que é un cristal roxo, puñelle o centro de metal. Mira, me roubaron os rubís. E aí é onde ven o problema nos. Vaya historia esta dos rubís, pois tamén é patrimonio inmaterial. Cholo desfruta contándoa e, sobre todo, mentres arranxa reloxos antigos, gustanlle máis cos modernos. Ele é un dos poucos reloxeiros que aínda quedan que saben facelo. Unha mostra máis dos saberes que están a piques de perderse. E todo isto é inevitable? Sí, pode ser. De feito, no Ronsel entenden que é natural que ao cambiar a maneira de vivir algunhas cousas queden no camiño. Por iso o importante non é recuperar o que xa está desaparecido, senón manter o que aínda hai. E claro, para iso é necesario que se transmita dos maiores aos novos, como pasou sempre. Eu aos 12, 13 anos, aos 14 xa traballaba. Deixábame mirar, pero non facer as cousas. Foi un señor que era peluquero e tiña que pagar por aprender o oficio. Cobrábame 15 pesos ao mes, non era moito, hoxe, pero en aquel tempo eran cartos. En cambio, ahora entras a calquer sitio para traballar e xa che pagan, e máis aprendes o oficio. Non hai quen queira aprender isto, non sei polo que, e é unha cousa moi bonita. A quen lle guste, claro. Estou falando que a mí porque me guste. O patrimonio material é un patrimonio que se distingue do outro, xa é sabido porque ten que estar dentro das persoas, non? Donde existe dentro das persoas e as persoas dentro das súas comunidades. Entón,
se estamos loitando por preservar, salvaguardar, coñecer, valorizar, se despois eso non leva a que a xente o faga propio, e a xente estamos falando da xente do futuro, non a xente que xa estamos pois, nunha edade adulta, non? E esos son os nenos e as nenas que están nas escolas. E por eso en Ronsel estamos, polo menos, coa visión, coa perspectiva de que é necesario reinventar formas en que o patrimonio que antes se transmitía nas familias, ou se transmitía na aldea, ou se transmitía pola visión directa do aprendido artesán, que pois os nenos e as nenas vexan que hai algo útil aí e que disfruten e que se sintan máis ricos con algo que lleven tamén de outras generacións do pasado, non? E vaya se disfrutan os pequenos cos saberes do pasado. Sábeno ben neste colexio da Capela, onde levan case 30 anos dándolle aos nenos a oportunidade de xogar os xogos de sempre. Cada día, durante o recreo, escollen o xogo que máis lles apetece e cada venres estes mesmos rapaces convértense en mestres e aprendenlles a xogar os nenos doutros colexios que nunca viran tal cousa. Grazas á iniciativa dos mestres da Capela, recuperouse a cadea de transmisión dos xogos tradicionais, porque quen aprendeu a xogar a estes nenos foron seus pais, que xa foron alumnos desta escola. Para os pequenos da Capela, xogar á porca, aos pelouros, á mariola, ás lombas ou ás carrilanas é tan natural como xogar co ordenador. Estes xogos non teñen por que estar reñidos pois, con outro tipo de xogos, como son os xogos pois, informáticos. Pois, evidentemente, un neno e nena tamén debe dominar pois, todo o que son os xogos tamén a nivel pois, telemático. Pero non só iso, porque cando estás cun xogo que é individualista, estás ti só, cerraste. Non? Este xogo pois, dá pé ao traballo en grupo, a coeducación, a traballar os valores non sexistas, todo este... Estes temas que están por aí non se enteran, están xogando, están traballando e non se enteran. O xogo formaba parte da vida nas aldeas. Ahora nas aldeas, por haber, non hai ni nenos para xogar. Porque non hai nenos, pero bueno, os xogos son para todas as idades. Iso é o importante, non? Eu creo que este é un dos elementos que onde os portadores maiores poden transmitirlle esta tradición aos máis novos, non? Eu creo que sería moi importante recuperar estes espacios de xogo como xogos interxeracionais, non? Agora que falamos tanto deso, non se trata de mandar os maiores para unhas residencias, os nenos diante dos novos aparellos electrónicos e digitais, etc., senón que volvan ter espacios de encontro, que moitas horas do día pois, que podas coincidir diante dun centro social, nun espacio habilitado especialmente para o xogo. É que co xogo, ca falta de xogo, perdéronse moitas cosas. Unha é esa que estás dicindo, a relación dos maiores cos nenos. Uh-huh. Antes os nenos estaban cos avós, estaban cos veciños, estaban cos tíos... Efectivamente, é a principal fonte de sabiduría, non? Aprender o que sabían os maiores e a partir de aí por recrear a cultura, non? É dicir, tampouco tes por que reproducir literalmente todo o que se facía, pero partir de aí porque esa sabiduría tuvo a súa función e sigue atendo en moitos casos, non? Unha cousa é preguntar como si é isto e outra cousa é ir no alto, diles, non? ¿Eh? Os dos aros con que se facían? Cos aros de facías a propósito? Podía ser o cu dunha tina. Efectivamente, empregábase. E agora por xa son máis aros máis elaborados, non? E leválo guiada a prova. Isto é divertido. Isto ponse por fora ou por dentro? Vai así, darlle un pequeno empuxoncinho. Afortunadamente, o noso patrimonio cultural inmaterial, que é inmenso, aínda está vivo en todas partes, aínda que coa nosa maneira de vivir nos últimos 50 anos deixou de transmitirse como se fixera sempre de xeración en xeración. Para que siga vivo e sexa útil para a nosa vida actual é precisamente para o que traballan desde o proxecto Ronsel. Trátase, pois, de que nas cidades se siga xogando na rúa e se escoite asubiar aos artesáns, e que nas aldeas como esta haxa barullo de nenos, e que recenda a erva seca na sega e a viño na vendima, e que se poida camiñar polo monte limpo, e que as palabras numeen lugares habitados, e trátase, por suposto, de que a música continúe soando.
Isto é patrimonio inmaterial. Isto é patrimonio inmaterial, todo. A forma de facer a gaita, o que se toca, e en concreto, pois, esta peza, pois, que aprendimos dun dos grandes. Ao final, todos temos mestres, esta era unha peza de Paco de Cornabois, un magnífico gaiteiro, grande amigo, que, bueno, que moitos aprendimos dele e seguiremos aprendendo. A ver, explícate, por exemplo, a xente que non está vendo, claro, que parte do patrimonio inmaterial hai aquí, así a bote pronto. Así a bote pronto, pois, pues, bueno, hai unha parte que é material, que é o lavadoiro, claro, evidentemente, pero sí, para facer o lavadoiro, xa a parte inicial, hai que facelo, hai que construílo, pois pues hai unhas técnicas de construcción. Esas técnicas que se transmiten oralmente, habitualmente de pais a fillos, ou nun entorno familiar, máis das veces, eso é parte do patrimonio inmaterial. Despois hai unha parte de relación social, a parte de relación social entre as persoas, que evidentemente non é un obxecto tangible, non o tocamos, as relacións entre os veciños, etc. Eso tamén é patrimonio inmaterial. Por suposto, toda a parte que teña que ver coas festas que se poidan xerar alrededor de aquí, ou cantigas que se fan, cancións, melodías que se fan durante o proceso de lavado. De lavado, as mulleres cantaban. Claro, pois pues iso tamén é patrimonio inmaterial. Hai unha santa aquí arriba que pues, probablemente tiña algún ritual. Un ritual, pois pues iso tamén é patrimonio inmaterial. Entón, hai un montón de cousas que están aí alrededor deste lavadeiro. O Ronsel deu xa algúns pasos, a fixestes traballos importantes. Cales destacarías o mellor? Ou pola contra o estamos recuperando. Así que ximos falar de iso, ximos falar dos oficios, ximos falar dos xogos, ximos falar da terra, ximos falar da música, ximos falar dos sons e da vida que antes enchían aldeas como estas. Agora apenas queda silencio e todo bastante abandonado. Que vos parece? Todos, os orrios tan bonitos como este que teño aquí ao lado son probablemente un dos símbolos máis evidentes para todos do noso patrimonio cultural. Son cousas que se poden tocar, igual que as igrexas, cos cruceiros, cos mosteiros, cas catedrais, cos lavadoiros, forman parte do que se chama patrimonio material. Pero arredor de cada un destes elementos hai outro tesouro cultural igualmente importante. Chámase patrimonio inmaterial. E iso que é? Pois a ver, explícovolo. Este orro foi feito por canteiros. Ben, pois as técnicas que empregaban eses canteiros, a maneira de traballar a pedra, os nomes das ferramentas, a xerga que empregraban, incluso as cancións que asubiaban ou os contos que se contaban, forman parte dese patrimonio inmaterial. Aínda máis, dentro dos orrios que se gardaba o millo, pois o cultivo dese millo, a maneira de traballar a terra, o tempo no que había que collelo ou o tempo no que había que esfollalo, forma parte do patrimonio inmaterial. Por certo que cando se facía unha esfollada, había festa. Entón, a música, as coplas, o baile, os contos, todo iso forma parte tamén do patrimonio inmaterial. Aínda máis, os xogos que facían os nenos e os xoguetes, os carozos ou cos grans, tamén forman parte dese patrimonio inmaterial. Xa vedes se é importante ou non. O caso é que está desaparecendo. Entón, un grupo de intelectuales e de estudiosos decidiron que había que facer algo, que había que armar un plan. Fixeron un proxecto que se chama o Proxecto Ronsel. Estivamos en contacto con eles hai xa uns anos, pero queríamos volver a estar para ver como van, para ver se avanzamos algo, para ver se seguimos perdendo parte dese patrimonio inmaterial.